Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade ou do nivel. Comezamos! Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Maniñas de comezar? Bueno, eu unha illa deserta levaríame algunha ferramenta destas navallas suizas que teñen moito cachivache, ao mellor algo de abrigo, algo para filtrar a auga e algo para pescar. Ou unha rede, un ganapán xeitoso ou algo así. Imos co pescozo a un ladiño e a outro. Teño hoxe un tema que contarvos mentras facemos mobilidade, Mirade, a ver, arriba e abaixo. Se tuverades que ir a unha illa deserta, porque non vos quedar máis remedio, que tres cousas levaríades e non valen persoas? Ombreiros. Xa é fastidiado. Eu levaría unha navalla suiza, unha corda e... a ver... Valen animais? Bueno, non, ten que ser obxetos. Cambiamos. Bueno, pois... non sei, estou entre... É que un libro non vai chegar a nada. Unha manta. Bueno, está ben. A ver, Noemi. Non sei, teria que pensalo, Anxo. Estrella. Pasa a palabra. A ver, bueno, eu estou Cintura. imaginando unha isla deserta, así todo area, dos cocoteiros e mar azul, non? Ata che apetece, non? Non, porque, vamos a ver, deserta é cando non hai xente, ao mellor hai cousas e non hai xente, claro. Claro, o sea, non hai xente, hai, o que se, O pode sea, haber palmeras, pode haber, eu que sei, unha illa. Claro, así naturaleza, pois ao Sí, mellor cambio. algo para facer lume. Un soplete. Un soplete, non. Un chisqueiro. Non, Un chisqueiro. teria que ser algo que non se acabara, porque se non sei o tempo que vou estar ali, Bueno, pois eu xa teño claro, Xuntamos pernas. algo para me tapar, Un pedernal. eso. Que é o pedernal? Para facer As lume. pedras para facer lume. Aunque se molle, dá igual. Fai chispas e tú fas o lume con eso. Eso que non. Despois unha escopeta chea de cartuchos. Infinitos, vamos. Claro, unha escopeta. Cambiamos. Que máis? Despois, un machete, un algo para cortar. E unha guitarra non levarías? Unha guitarra non fa falta levar a guitarra. Pulso nos cellos. A ver, e ti, Edi? E un chisqueiro, bueno, ainda que eso non sabía iso de se é... Como é? Pedre? Pedernal. Pedernal. Bueno, eso Dalle valdría. esa alta Hacia dentro, chispa, claro. un machete non sei, é un recipiente para cociñar, o sea, vestir unha olla ou algo así. Cambiamos. Esto- Penso eu, non sei, Eu estou me vendo como Tom Hanks en Hacia dentro. Náufrago. Eu é que agora visualicei aí o último supervivente con... Moi ben. Unha vez que xa rematamos a movilidade articular, imos pasar ao quecemento. A clase de hoxe imos necesitar a esteira e un pau. Así que collemos todo e comezamos. Levaría unha navalla suiza, unha corda e unha manta. Pois un pedernal para facer lume, porque o mechero as cerillas podense mollar, non pode pasar eso. Ríanse de min por a manta, pero de noite debo facer un frío e un frío levo mal. Moi ben, unha vez que temos xa o pau, imos empezar cos tres exercicios de quecemento. Imos colocar o pau aquí atrás no trapecio e imos xirando a un ladiño e ao outro. Damoslle mobilidade ao corpo, xiros do tronco. Noemi, ti ao final non levarías nada, non? Non, sí que levaría un pedernal deses. Levaría algo para filtrar a auga. E a quen llevas a protestar aí? As pedras, se fai falta, protestas e as pedras. Vale, moi ben. Agora, tal e como estamos, subimos. E falta unha. A alguén lle terías que protestar unha para ser radio. feliz, non? Terías Un transistor. os cangrexos aí. Estaría ali. Estarán os cangrexos xa aburridos. Como un ganapán. Non un ganapán, pero Que é un ganapán? unha rede ou algo así para... Para pescar. O ganapán sí, claro. é Eu ese. estaba pensando máis en cazar que en pescar. Sí, tens razón, algo para pescar, claro. Pois sí.
O malo é que non saes da casa dicindo vou a ir a unha illa deserta. Vale, moi ben. E agora, o último exercicio, seguimos co pau aí e imos cas perniñas cara adiante. Pernas tiradas, activando o corpo, aumentando a temperatura corporal, 30 segundiños. Hoxe imos traballar co pau e casteira. Pois sería un bo programa ese pa gallega, Eu anímome. Pues, a illa das tentacións, non? É que só eran 3 cousas, pero sin música tamén. Xa, Bueno, a música pode facela ti. Música xa cantas 3, por ali. 2, 1, vale. E despois gustaría mellor algo, se tuvera unha radio. Unha escopeta, porque, bueno, para matar algún páxaro que vexas por ali ou algún animal, é mellor matar algún escopetazo que matalo aí como Tarzán. No, perdón, un pedernal para facer lume. Sí. Despois o terceiro, pois imagínome que un coitelo. A radio é máis, xa cantaría. Lume. Moi ben. Unha vez rematamos xa o quecemento, imos ca parte principal, imos comezar activando aí o corpiño, aumentando a temperatura corporal, seguimos facendo jumping jacks, 30 segundiños, de acordo? Abrimos pernas e subimos brazos. Veña, collemos aire e comezamos. Levades ali a panorama. Ai, entón xa hai gavilla, pois son moitos. Ánimo un poquinho máis. 3, 2, 1. Vale, perfecto. Veña, xa elevamos aí as pulsacións. Agora, imos co agachamento, pés separados a anchura das cadeiras, os brazos estirados ao longo do corpo, vou baixando e elevo brazos e volvo a posición de inicio. Estiramos os brazos cara arriba e facemos agachamento, iso é. Cu cara atrás, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Relaxamos un pouquiño. Cando vimos a clase, como que foi aí un baixón de outra vez cardio, por qué? Pero despois, bueno, ben, nin tan mal. Veña, imos agora co agachamento de novo, de repeticións, baixamos e arriba os brazos. Seis, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, relaxamos. Como imos? Ben, Xa Imos. comezamos aí activándonos, non? Veña, agora a zancada. Agora vou ir intercambiando unha perna e outra cara atrás, vale? Cando levo a perna para atrás, elevo brazos e intercambio unha e outra. 10 en total, 5 con cada perna. Veña, collemos aire e levamos xonllo. Cara ao chan, cara atrás. Aí, e cambio. mira, se na illa fai frío, poñémonos a facer cardio Sí, e xa entramos en calor. claro. Claro. Eu sempre o dixen que para cando tes frío podes entrar en calor. Pero Sí, se tes pero- calor, non podes entrar en frío. Como non pesques? Última. Vale. Bueno, creo que xa salteime aí. Veña. Saltaste. Sí, salteime. Tamén fixo unha de máis. Vou dicir o noso favor que na zancada Edi empezou un pouco antes e só a fixo el para explicar o exercicio, entón, bueno, como que xa a levaba. Veña, agora outra serie máis de repeticións. Collemos aire e imos. Bueno, nunha illa sí que poderías entrar en frío porque tiraste o mar e xa refrescas un pouco. Bueno, depende, se o Sobre todo Caribe se en a auga Galicia. está quente, Se en Galicia xa te digo que sí. se en Fisterra... Aí, a verdade é que hai veces que metes os pés e telos que quitar, do frío que está. E última. Perfecto, moi ben.
A zancada, sí, a zancada co pau sempre. Con algo na man sempre é mellor. Sí, máis levadeiro. Imos ir agora cun exercicio de equilibrio que xa fixemos máis veces, vale? Imos mirar caralo. 30 segundiños cunha perna, 30 segundos coa outra. Xa sabemos cal é, verdad? Sí. É o que levamos perna, levamos brazos e facemos aí como se fósemos Superman. Ben, imos deixar a perna esquerda apoiada, que vai ter que quedar semiflexionada. Levamos os brazos cara arriba, levamos o onllo dereito cara arriba. Unha vez que estamos arriba, aí comezan a contar os 30 segundiños, vou inclinando o corpo cara adiante, estendo a perna que está no aire, estendo os brazos, intento manter unha liña recta, miro a fronte, concéntrome, perna de apoio semiflexionada, exercicio de forza, de equilibrio. Elevamos a perna atrás, estirámola, últimos segundos, 3, 2, 1, vale. O equilibrio e eu estamos reñidos últimamente. Non sei se facelo sin pau e sin o haltere me pode ir mellor, teño que probar. Pero, desde logo, non di pen con bola. Veña, ca outra perna. Tiñamos apoiada a perna esquerda, agora imos ca dereita. Subimos brazos, elevo perna e cara atrás. Manteño aí. Tenango! Concentradevos nun punto, brazos estirados, perna estirada que está no aire, a que está no chan semiflexionada e non fagades trampas. Manteño posición, concéntrame na respiración. Ánimo. Vale, moi ben. Que pasou no equilibrio co pau? Que pasou? O equilibrio tería un poquinho 9. Pon un anxo na tua vida e desequilíbrate. Eso pasou. Imos colocar o pau fora da esteira e ímonos colocar na posición da táboa. O que imos facer é tocar o pau cas mans, de acordo? Tiramos pernas, tiramos o corpo e aí imos tocar 10 veces con cada man o pau, de acordo? E volver. Toco e volvo a posición de inicio. Oito con cada man, vai, 9 e 10, moi ben. Recollemos atrás, imos relaxar uns segundiños. Ai, a clase de hoxe foi completa. Moita esterilla, pero moito traballo de copao tamén. Imos cambiar agora de exercicio. Imos un exercicio que lle trae moi bons recordos aquí a Raquel, Sí, que xa quedou atrás aquela época, non? xa quedou atrás aquela época de Na intimidade. que non viras os tutoriais que che enviara Anxo. Claro, claro, por eso. Ben, agora, xunta as plantas dos pés. Se me costa moito así, os pés no chan, vale? Ou incluso pernas tiradas. Nos xuntamos as plantas dos pés, brazos cara atrás, collemos aire e imos cara adiante. Faino que as pernas estiradas, Raquel. Aí, que che costa menos. A ver, que lle vai dicir Anxo? Nótase que quedou ese tempo atrás xa. Hai unha mellora. 4 5 Hai que poñer o antes e o despois. 6 7 Déixame vivir. 8 9. Moi ben, Estrelliña, estira os brazos a cara atrás. 10. Perfecto. Recollemos pernas, levamos xonllos cara a nos. Os sit-ups maravillosamente, pero cas pernas estiradas. A última que penso que a fixen cas pés xa xuntos. Aí vou practicando. Veña, de novo, mesma posición, estirando os brazos cara atrás. Que non chego cara adiante de todo, non pasa nada, onde chegue, vale? Collemos aire e exhalo cara adiante. Si, faino ben, faino ben. Son un experto.
4, 5, 6, 7. Ánimo, un poquinho máis, quédanos 3. 8, 9. E imos ca última. E 10. Moi ben. Pois entendo, Raquel, moitísimo cositaz, porque eu tamén tiña esa dificultade ao principio. O que pasa que, bueno, é certo que a min co pau ou ca pesa é bastante máis sinxelo que sin elemento. Veña, agora estiro os brazos nesta posición. Vou a separar a parte superior do lombo. Tamén podo facer ca cabeza apoiada e as pernas na posición de tesoira. O que imos facer é, mantendo esta posición, mover as pernas 10 veces, de acordo? Veña, estiramos brazos, separamos parte superior do lombo e aí comezamos. 1, 2, 3, 4, 5, 7. E última. Vale. Veña, quédanos outra. Colocámonos de novo. Aí, estiramos as pernas e comezamos a mover. Vale, moi ben. Levamos xonxos cara a nós, relaxamos. Cambiamos o sentido. Vale, baixamos pernas, quedamos aí sentados. Estiramos agora os brazos. Nesta posición, apoiando os talóns no chan, vou un poquinho cara atrás, onde xa este notando aí o traballo do abdomen. E o que vou facer aquí son, como se estuvéssemos remando, vale, os xiros rusos aí. Imos facer 10 a cada lado, entón, colócome na posición de inicio, o abdomen xa está aí traballando, solamente mantendo aquí, collo aire, a un lado, e outro, xirando o tronco. Vale, recollemos. Fixemos 10 a cada lado, quédanos outra, vale? Estamos aí recordando vellos tempos do rafting. Non, estamos na illa deserta. Pero temos aí unha piragua. Pentos. É que na levou. Xa, que nadie dixo eso. Aparecido ali. Ai, bueno, Cambiamos. Se aparecen así as cousas. É como a película do náufrago, que aparecían as caixas esas de... Non me Bueno, acordo claro. que empresa era. Pero como se fose Amazon. Ian aparecendo ali, o sea, non Félix. vos acordades, sí, non vos acordades do señor Wilson? Sí. É mítica. Pois veña, imos aló. Collemos o pau, colocámonos. A estreliña está aí collendo uns Xa está. segundiños de máis. Íbamos cara atrás, aí comeza a traballar e imos. Oito, 9 e 10. Perfecto. Levamos cara a nós. Veña, aquí imos xa co último exercicio. Cambiamos o sentido. Paramos no centro. Agora levamos talóns cerca dos glúteos, peso para as ancho das cadeiras. Elevo aí a pelve, activando glúteos. E o que vou facer é levando o pau cara atrás, con brazos estirados, e mantendo esta posición, exhalo ata a altura dos ombreiros. E volvo cara atrás, vale? Imos aí 10 repeticións. Vixiamos a pelve, esos glúteos que estén ben activos, ese abdomen traballando. Cada vez que movo brazos, van 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9 e 10. Veña, levamos xonllos cara a nós, quédanos unha e rematamos a clase, sí? Cambiamos o sentido. Vale. Volvemos a colocarnos. E agora, de novo, levamos pelve cara arriba, manteño aí, collemos aire e solto. Seis, 7, 8, 9 e na décima imos quedar aquí. Era mentira eso de que rematábamos. Agora o que imos facer é, mantendo esta posición, activando os glúteos, collo aire, exhalo, acerco unha perna e outra, vale, mantendo a pelve arriba. Vale, imos facer 10 con cada perna. Collemos aire e solto. Cupa arriba, Noemi. Sí, pois... Ánimo. Traen industria. Porque isto non sube. Arriba, arriba, arriba. Non, non vai, non vai. Non vai? Non vai. Ou está arriba ou se move. Mantemos Eu quedo arriba, xa ánimo. está. Van 6, 7. Venga, quédanos 3. 8. Va, 2 máis. Activo glúteos. E última. Vale, moi ben. Deixamos o pau. Agora sí que rematamos. Fixamos aí unha de propina. Estiramos brazos, tiramos pernas. Si, hoxe tuvemos propina. Redi sorprendeunos aí con un exercicio que xa estábamos pensando que íbamos rematar e de repente... El dicía que había que subir o cu e encoller a perna. Eu, se subo o cu, non encollo a perna. Se encollo a perna, non subo o cu. Non sei. Bueno, cousas do Edi. O que me sorprendeu é que non protestarades, eh? Non había tempo. Pillou así de sorpresa, non? Totalmente. Veña, collemos a perna dereita, tiramos cara ao lado esquerdo, brazo dereito apoiado, palma no chan, miro cara a man. Aguantamos aí. Cambiamos de lado agora. A de abaixo estirada, arriba flexionada. Bueno, que tal a clase? Moi ben. Ben, non? Al final, creo que o máis complicado foi o principio. Sí. Ben, paramos no centro despaciño. Ímonos colocar de pé. Mira, imos agarrar a empeña dereita. Imos cambiar de perna. Moi ben. Abrimos pernas, arriba brazos, collo aire, solto. Na cintura, epa, xunto máis a un ladiño, manteño aí. Cara a outro. Volvemos cara ao centro, imos cara arriba despaciño. Fantástico traballo, Xintiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, xa que o corpo e a mente agradeceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben. Sí, señor.